Pero antes, abríamos teléfonos tamén para que nos contara a xente como viviu esta borrasca Herminia, se houve incidencias. E agora temos do outro lado do teléfono a Rosa. Moi boa tarde, Rosa. Hola, buenas tardes. Que nos queres contar? Creo que pasache mal esta noite, non? Bueno, estes días con este aire tan fuerte, houbemos de morrer co aire. Pero bueno... Porque que o que máis te asusta destas borrascas... Considero a señora de Villa García o susto que levaría pola tronada esa chispa que lle queu na casa, porque nós hai 45 anos que tiñamos a meu pai morto aquí sobre a terra, entonces entramos unha chispa pola chaminea de fijo redonda, que eu na horta dunha veciña na eira, a ver, que na eira, e nós coa casa chea de xente, empezou a xente a gritar, a escapar para fora da casa, entrou pola chaminea, que a casa de 2 pisos, deixou para baixo, e foi directamente á caixa, e levantou-na para arriba, 3 veces, se volveron a posar así en riba dos ferros, e a min veu unha laxación a perna, e ainda ando moletas que ainda ando tirando deso. Pero Rosa, tío, que nos estás a contar é a situación que viviches hai anos, e que agora tiveche medo porque che recordaba. Sí, e cando trovexa, non sei, ainda me de meter estes días todos aquí, tirou o aire, que isto foi unha cousa increíble, foi de medo, pensábamos que íbamos xa que se acababa o mundo. Cando trona, non sei, ainda me de meter, se bastante asustada, ando en 3 meses, coa perna a rastro, e daquela, hai tantos anos, non fui ao médico. E quedou un mes aí, que non podes estar moito tempo de pé, tiñeme que sentar, un susto tremendo, e con meu pai sobre terra, e a casa chea de xente, porque daquela non era como a hoxe, hoxe vanse para os sanatorios, pero daquela era na casa, velavanse na casa, viñan as parroquias de cerca todo o mundo, era un home moi sonado, tal, había moitísima xente, pudo ver un desastre, morrer a mitad de xente. Entonces, lamento esa señora de Villa García, que susto non lo varía. Home. Mi madre. Home, entendemos perfectamente que se hai xa 45 anos nos comentabas, viviche un momento tan traumático, non? Estar velando o corpo do teu pai e que entre un raio pola cheminea. Que agora xa morreu, estaba arredor estábamos así como se está arredor da caixa, empezou a xente toda a gritar, a escapar para fora da casa, que aquel foi un desastre, E agora, Rosa, cada vez que trona, claro, ti acordaste dese momento tan terrible e non sabes onde meterte, entendo, non? Sí, o aire que había, porque daquela xa había moito aire, e daquela a destellar nunha casa, o meu marido a destellar, e o aire a destellar, aquilo foi un desastre. Pois Rosa, tenta ahora que lle vamos preguntar a Marcos si agora que ven a borrasca Ivo, si vai vir con raios ou non, para tranquilizar. Non prova de quen? Todo o contrario. Eu xa non sei onde me de meter entonces. Terei que meter debaixo da cama. Pero teóricamente, os raios estando na casa, non hai que terlle medo, non, Marcos? Para rayos. Non. Non deberíamos, pero... Pero mira, Mila García, claro. Estando na casa un lustre, ou sí? Si pode caer o tal e por conductividade chegar a... O sea, é pouco probable, pero sempre existe unha certa probabilidade. Neste caso accedeu pola cheminea, polo que nos comentaba Rosa. Tampouco sei se hai 45 anos, o mellor a casa non estaba tan preparada para resistir este tipo de treboadas, pero claro, é bastante pouco habitual, pero imagínate o susto ver como entra un rayo e ademais que lles impactou, é dicir, que feriu a Rosa en pleno velorio do pai, que me parece de película de terror. Donde Trefixo, que aquilo foi unha cousa desconforme. Sí, claro. Sí. Pero veñen lóstregos con esta nova borrasca ou non? Veñen tormentas de aparato eléctricos? Non deberían, pero ao mellor entrar algún dos chubascos unha vez pase a fronte, que Ivo non é tan potente como Herminia, como tivemos hoxe, entón simplemente serán chubascos normais de chuvia, auga, neve e neve, sin aparato eléctrico. Pero tampouco se descarga porque xa o aire frío que estamos tendo hoxe, co que chegue, xa non é tan quente como estaba antes de Herminia, que o aire en superficie era máis quente, que provoca que o contraste do aire quente en superficie e do aire frío en altura pues provocan a convección da... É dicir, estas temperaturas máis baixas que estamos experimentando agora poderían axudar un pouquiño a que non houbera... Efectivamente. Rosa, non sei se estás escoitando, que probablemente esta nova borrasca non veña con tanto lóstrego. Sí, escoitemos todos os días, son un fan de vos, estou mirando todos os días a tele, vale? Ai, que riquiña.
Sí, todos os días. Pois moitísimas grazas, Rosa. A comida que fan aí os cociñeiros e todo. Quería participar un día neso dos cociñeiros, vale? Pois agora mesmo lle tomo nota e se lle paso o recado a Xulio e a Begoña. Vale? Vale.